A mí gustaría empezar por intentar deixar claro que a Deputación da Coruña, non? Porque a veces dá a sensación de que non temos certeza da dimensión que ten esta administración. A Deputación da Coruña é un ente provincial, un ente administrativo, político-administrativo, que aproba un orzamento de 176 millóns de euros. Todos participamos na aprobación dese orzamento. Un orzamento bastante máis pequeno que o da propia cidade da Coruña. Ainda así, efectivamente, axudamos con moitos recursos públicos á cidade da Coruña, porque que xa non deixa de ser extraño. Pero aquí, na intervención da voceira do Partido Popular, falábase de competencias. Falábase de que non se entendían as declaracións que fixemos en momento o presidente desta administración, onde decía que non vía a razón pola que a Deputación da Coruña debía participar no debate sobre a recuperación para o público dos terrenos portuarios da Coruña. Evidentemente, o noso grupo está de acordo. Ademais, o noso grupo cree, así o estamos facendo, que o ámbito no que traballar neste debate é, por unha banda, no Parlamento de Galicia, evidentemente, e por outro lado, a través dos debates no pleno da cidade da Coruña. Porque sabemos que o que está aquí en xogo, ou o que está en discusión, é fundamental para o modelo de cidade. E, por lo tanto, deben ser os propios coruñeses e as propias coruñesas as que participen abertamente e digan tamén que queren facer cos terrenos portuarios